Alcalde de Ponteareas, don Xosé Represas, Corporación Municipal, medallistas, veciños, amigos, donas e cabaleiros, moi boas noites a todos. Benvidos ao acto da entrega de medallas do Corpus Christi deste ano 2018. Antes de comezar este acto, e se mo permiten, voulles pedir a todos vostedes un fortísimo aplauso para todas aquelas persoas que xa non nos poden acompañar, pero de seguro que dende algún rinconciño do ceo estarán gozando desta festa. Foi por todos eles este cariñoso aplauso e a nosa vila de Ponteareas segue a vivir a súa festa grande, a festa do Corpus Christi, festa declarada de interese turístico internacional. Os alfombristas de Ponteareas traballaron moitos días, días e noites, para alfombrar as súas rúas con todo o seu esforzo, ilusión, dedicación e moito traballo. As rúas de Ponteareas luciron os mellores e máis bonitos tapices florais, engalanados de moitas cores e tamén con moitos materiais, tan diversos como a mimosa, o mirto, a coca, o fiuncho, a rosa, a hortensia, os claveis, entre outros moitos. A celebración do Corpus é unha ocasión de encontro colectivo que supón para todos nós reencontrarse anualmente coas nosas familias, cos nosos amigos, cos nosos veciños, e na que dá como resultado unha magnífica obra colectiva para asombro de todos e de todas cantos nos visitan nos visitaron no día de onte, nun ano que constituíu un récord histórico de visitantes. Se lles parece ben, nas seguintes imaxes vemos as alfombras deste ano 2018. Bellas estas imaxes, 22 alfombras, quilómetro e medio de percorrido. Noraboa a todos. Esta noite de luns celebramos neste escenario do Auditorio Reveriano Soutullo a entrega de medallas do Corpus coas que se quere render unha homenaxe, como dicía ao comenzo, a tantas e tantas persoas que traballaron estes días pola festa máis grande da nosa vila, adicando a súa vida á festa declarada de interese turístico internacional. O pleno da Corporación Municipal celebrado o pasado venres 1 de xuño de 2018, a proposta das asociacións dos diferentes portais aprobou homenaxear os seguintes alfombristas. Entregará a medalla o alcalde de Ponteareas e cada portavoz, vou nomeando, cada portavoz do grupo municipal, do grupo de goberno, para a entrega do diploma. Pola alfombra da Orotava, temos o nome, pero vai recollela unha das concelleiras que será a nosa representante na vila tinerfeña esta vindeira semana. Pola alfombra da Orotava, don Luis Silvano Domínguez Castillo. Entrega a María José Garrote como portavoz do PSdeG PSOE e o alcalde de Ponteareas. Por favor, Inés. Entregarallo a don Luis Silvano Domínguez esta vindeira semana cando vaya a nosa concelleira, a concelleira a Vila Tinerfeña da Orotava. Alcalde, pode quedar vostede no medio do escenario, gracias. Pola rúa da Praza de Bugallal, dona Gloria Peleteiro González, entrega dona Hortensia Bautista. Por favor. Hortensia. Pola Rúa Oriente, dona María Dolores Varela, e entrega don Manuel Troncoso, portavoz de Riada do Tea. Pola Praza Mayor primeiro tramo, dona Verónica Vicente Carrera entrega a Juan Carlos González Carrera, portavoz de ACIP. Praza Mayor, dona María del Pilar Carballido Domínguez, entrega Salvador González Solla, portavoz do Partido Popular. Polo Cruceiro de San Gregorio, don José Manuel Cal Martínez, entrega María Xesús Garrote, portavoz do Partido Socialista. Pola Rúa dos Ferreiros, primeiro tramo, dona María Jesús López Bargiela, entrega dona Hortensia, por favor, dona Hortensia Bautista, portavoz do Bloque. Pola Rúa dos Ferreiros San Roque, don Carlos Lamas Aguado, entrega don Manuel Troncoso. Pola Rúa Doutor Fernández de la Vega, Fonte do Baratillo, don Rogelio Sousa Carballo, entrega don Juan Carlos González Carrera. Pola Rúa Doutor Fernández de la Vega, don Daniel Lorenzo Antúnez, entrega don Salvador González Solla. Pola Rúa Doutor Fernández de la Vega, Cantón de Boavista, entregará María Xesús Garrote, dona María Isabel López Gil. A castiñeira dona Alicia Benito García. Entrega dona Hortensia, por favor. Pero que guapa eres. Esta de seguro que é unha fan número un. Pola rúa Reveriano Soutulla, Asociación Pena do Equilibrio de Arcos, dona Victoria Rueda García, don Manuel Troncoso, por favor. Pola rúa Reveriano Soutullo ás Monxas, don Jorge Luis Talavera Alfaro, entrega Juan Carlos González Carrera, por favor. Pola rúa Reveriano Soutullo entregará Salvador González Solla a dona María del Carmen González Carballido. E pola Avenida da Constitución en Dualle en La Girada entregará María Xesús Garrote a dona Rosa Fernández García. Pode sentar, alcalde, moitísimas gracias. Noraboa, felicidades a todos os medallistas. En representación dos hoxe aquí homenaxeados nesta edición, ten a palabra Jorge Luis Talavera Alfaro, representante do tramo Rúa Reveriano Soutullo as Monxas. Boa noite, señor alcalde, membros da corporación, alfombristas, veciños e veciñas. En nome de todos os galardonados hoxe, quero agradecer este recoñecemento que pola vontade dos nosos compañeiros alfombristas se plasma nesta medalla. Ni que decir ten que é un recoñecemento ao traballo de todos, ao afán por manter unha tradición que leva ao máis alto o noso pobo. Un recoñecemento ao traballo normalmente anónimo de todos os veciños e veciñas que fan realidade unha das maravillas do mundo. Cando tes que falar do Corpus, véñenche á mente as lembranzas de toda unha vida. Permítame que retroceda no tempo, para lembrar levemente aquel cheiriño extraño que dende que nacín había na casa. Eu nacín na Praza Maior, e como non, ao carón do Corpus. Miñas primeiras imaxes do Corpus véñenme á mente coas caixas cheías de mirto que desfollábamos na cociña da miña casa, baixo a atenta mirada da miña querida nai, mentres escoitábamos a radio. Participábamos na confección da alfombra na Rúa do Oriente, onde nacera miña nai, onde a noite de Corpus, a máis esperada polos cativos, enchíamos a rúa de pétalos e o ar dunha inconfundible fragancia que só o que visita Ponteareas pode chegar a entender. Neses intres, sendo moi cativo, comecei a amar o Corpus e os seus tapices. Un traballo e un esforzo ao que Tina contribuíu a que correra pola miña sangre. Nesa rúa vivín a maior emoción que sentiu o meu corpo. Dende o balcón, vendo chegar o Santísimo entre a choiva de pétalos que se deslizaban polo ar caíndo do ceo. Aínda hoxe me estremece o recordo, e moito máis, vivilo ano tras ano. Permítame tamén un agradecemento especial aos meus compañeiros da Asociación As Monxas, que quixeron que este ano sexa eu quen o represente. Son xa 26 anos xuntos. E compartindo a emoción do Corpus con agarimo. Agradecerlles todo o que teñen que aguantar, os nervios dos últimos días, as tensións, que despois se pasan cando vemos o resultado do esforzo pola mañán e nos afundimos nun abrazo que simboliza a unión, a amizade e a maxia do Corpus Christi. Teño que facer unha mención especial ás persoas que xa non están con nós, a compañeiros, alfombristas, amigos e amigas, que tanto axudaron a que esta celebración creza e siga perdurando polos tempos. Como non, lembrar ao meu pai, de quen aprendín os grandes valores da vida, quen, sen haber nacido na nosa vila, inculcoume a fe do corpo e o traballo altruista e anónimo que debemos exercer. Del tamén aprendín as nocións para hoxe ser un dos partícipes nos deseños das nosas maravillas florais. Hoxe rematamos a festa deste ano e xa estamos pensando na preparación da seguinte, aprendendo das cousas que pasaron neste, que nos fan crecer en sabiduría, que nos animan a seguir en pé a pesar das adversidades. Repito, é a maxia do Corpus Christi. Vanme permitir, e xa remato, unha mención especial á miña familia, á miña muller, ao meu fillo, que como todas as familias teñen que compartir con nós o bo e o malo destas festas. Son eles os que nos escoitan na casa cando chegamos cos problemas do portal. Son eles os que sofren a nosa ausencia de horas e horas, día tras día, cando estamos desfollando, recollendo ou deseñando. Tamén son eles os que están ao noso carón para aplaudirnos e abrazarnos nos momentos de delicia e, sobre todo, nos da emoción. Cando chega o momento no que o Santísimo pasa por riba do noso traballo que fixemos para el e que ensalza ata o infinito a beleza deste efémero arte que corre polas veas de todos nós. Unha vez máis, gracias en nome de todos os alfombristas que hoxe recibimos esta medalla e de todos aqueles que anónimamente estades aí para, a cambio de nada, facer grande o Corpus Christi e a Ponteareas. Moitísimas gracias, don Jorge Luis Talavera Alfaro, que falou en representación de todos os homenaxeados neste ano. Veciños e veciñas, moitas foron as persoas claves para que a nosa festa sexa coñecida e recoñecida a nivel internacional. Este ano consideramos que Ponteareas tiña unha débeda cunhas persoas que foron o xérmolo para que o Corpus traspasase máis aló da nosa comarca. Estas persoas constituíron a comisión do ano 1947 e algunhas continuaron no 1948. Tamén hai que recoñecer a labor dun dos primeiros diseñadores. Que contribuíu enormemente á complexidade e, por ende, á laboriosidade e grandiosidade dos nosos tapices. O conxunto de todos os alfombristas e a corporación municipal quere homenaxear a tres persoas relevantes na difusión do Corpus: don Gabino Porto Bernárdez, don Luis Salgueiro Rodríguez e don José Casasnovas Camba, como mordomos da Comisión do Corpus dos anos 1947 e 48. Amais, Ponteareas tamén quere recoñecer a figura senlleira dun deseñador das alfombras do Corpus como foi o ben querido don Ignacio Vidales Tomé. Vemos unhas imaxes. En pleno valle de Salvatierra, regado por el río Tea, se halla Puente Areas. En las fiestas del Corpus, sus habitantes adornan las calles con las clásicas alfombras de hojas y flores naturales, en cuya ejecución se pone de manifiesto la habilidad de los vecinos. Ata o ano 1947, a festa do Corpus Christi era unha festa relixiosa de ámbito local. O público que acudía á festa era escaso, reducido aos veciños do municipio. Hasta donde yo sé, hasta ese año era una cofradía de la iglesia la que organizaba las fiestas y lo de las alfombras, que creo que era un recorrido pequeño. No ano 1947, tres amigos que, entre outras cousas, os unía o seu amor por Ponteareas, decidiron crear unha comisión de festas, cun obxectivo claro: facer que a festa do Corpus Christi trascendera os límites de Ponteareas. Mi padre con dos amigos, don Luis Salgueiro y Gabino Porto, tuvieron la idea de hacer una comisión de fiestas para dar a conocer un poco la obra de arte que se hacía aquí en Ponteareas, ¿no? Sacarla para que no solo fuera vivida y visitada por los vecinos de Ponteareas, sino que sacarla un poco fuera, que la conocieran en Vigo, en la comarca. Pues me figuro que a lo mejor, no sé cuál de ellos empezaría a encender la mecha. Lo que sé que yo, la hoguera la hicieron entre los tres. Mi padre nació en 1913. Le preocupaba mucho la cultura y siempre tuvo ansias de saber. Era un gran lector y filatélico. Se casó en 1940 con Toñita Fortes Fernández, su novia de toda la vida, y tuvieron 4 hijos. Era un hombre serio pero cariñoso. Él estaba entregado a su trabajo. Había unos sitios muy emblemáticos que se reunían, la Triga, por ejemplo, a mediodía. Y lo que me acuerdo de mi padre, que no me olvido nunca, ya estábamos en cama, iba junto de nosotros, nos daba un beso, nos presignaba y rezaba con nosotros. Él no se comía los santos, pero era un hombre de una convicción fuerte y religiosa. También fue a la guerra, claro, y eso a lo mejor también marca un poco. Nunca nos habló de política. Yo hasta el año 75, la verdad, no sabía mucho quién eran de derechas y de izquierdas. Al terminar la guerra, más o menos, siendo nosotras pequeñas, fue juez de paz unos años. Mi padre nació en el año 17, se hizo la carrera de medicina, después hizo la carrera de odontología en Madrid y se estableció en Puente Areas. Mi padre en Puente Areas estuvo 60 años, con una consulta enorme, de grande. Le llamaban, no está bien que lo diga, pero le llamaban el padre de los pobres, porque él a la gente que no podía pagar no le importaba nada, él tiraba para adelante siempre. En Puente Areas fue de todo, fue alcalde, fue presidente del Sportivo, fue presidente del Juvenil, estuvo en todas las comisiones y él se sentía puentereano, pero puenteareano de arriba abajo. De hecho, siempre en casa decíamos, va, yo le decía, papá, pero tú eres de Mondariz, yo soy de Puente Areas, o sea, estaba como enorgullecido. Tuvo su vida, tuvo su familia, mi madre era de Puente Areas, mi madre era puenteareana, estaba súper vinculado por Puente Areas, se encontraba muy a gusto con la gente de Puente Areas. Mi padre nació en 1914 en Ponteareas, estudió en Ponteareas. En 1939 se casó con Jesusa Carrera Couñago y tuvo tres hijas. Su mujer enfermó, finalmente falleció en 1947. Emigró a México, donde ya estaba mi abuelo, Benito Casasnovas, como refugiado. Pasados 2 años, pues él empezó a pensar que tenía que llevarse a sus hijas para México y que tenía que tener una mujer a poder ser de Ponteareas. Entonces se acordó de Carmen Fernández Bargiela. En marzo del 51, Carmen se casó por poderes aquí en Ponteareas y emprendió el viaje para México con las tres niñas. De ese matrimonio tuvo 2 hijas más. Estuvo en México durante 20 años y en el 67 decidió regresar a Ponteareas. Recuerdo que en mi casa mi padre comentaba con muchísima ilusión que había ido con una comisión de Corpus para el Corpus que se fuese ensalteciendo. Entonces tomaron las decisiones de empezar un Puente Areas, pero lo que querían era que fuese por la comarca. Y entonces tanto él como Pepe Casasnovas como Gabino Porto se reunieron y dijeron: vamos a Vigo a ver si podemos promocionar las alfombras. En aquella comisión fue uno de los pioneros, junto con Pepe Casasnovas y Gabino Porto. Él sentía muchísima ilusión, mi padre iba mucho a Vigo por temas de trabajo, él consideraba que Puente Areas se quedaba pequeño ya, consideraba que era un trabajo tan importante y tan interesante y tan bueno que él consideraba que la gente de Vigo y los alrededores tenían que conocer el sacrificio que hacían los puentaranos el día del Corpus. Sí sé que fueron a Radio Vigo, que fueron a las agencias de viajes para dar publicidad a la fiesta. Cogieron el listín telefónico para ver los abonados que había en Vigo para invitarlos a venir a la fiesta. Esas cosas sí sé que las hicieron. Sí, mi padre era corresponsal en Puente Areas del Pueblo Gallego. Él ya, como estaba en la comisión y estaba en el periódico, pues me figuro que haría todo lo posible y lo imposible por dar a conocer la fiesta teniendo esos medios. Ellos fueron los que hicieron el primer pregón, sí, fueron los pioneros del pregón. Todo el mundo en los portales la esperaba con mucho entusiasmo. Yo me acuerdo estar deshojando y estar esperando cuándo viene el pregón, cuándo viene el pregón, porque traía cosas que gustaban. Tuvo muchísimo éxito y a partir de ahí reconocieron que eso había que seguirlo porque se trasladaba mucho a todos los sitios. Los emigrantes, cuando recibían el tema del pregón de Puente Areas, se sentían como orgullosos que alguien se acordase de ellos y lo sentían como si fuese algo de ellos. Entonces, por ahí empezó el tema del pregón. Después, claro, vino el Nodo y esa revista que le decía antes de Sábado Gráfico y, claro, hizo algún reportaje. Sí, mi padre mandó unas fotos a la ABC para darla a conocer ya a nivel nacional y que se la contestara un Calvo Sotelo. Y le decía que le gustaba la idea, pero que había que andar con más premura para que eso saliera lo más tardar 2 días después de la fiesta. Y al año siguiente anduvieron rápidos y salió a los 2 días de Corpus salió en el ABC. Salir en la portada del ABC a nivel nacional una alfombra de Corpus fue un impacto tremendo. Claro, aquella comisión algo tuvo que hacer porque a la gente tampoco se le olvida. Algo tuvo que hacer bueno porque a la gente no se le olvida esa comisión. Mi padre fue una de las personas que siempre me decía: hay que hacer las cosas por satisfacción personal, nunca esperes a que te lo agradezcan, porque cuando uno hace las cosas por satisfacción personal se queda encantado la vida. Hombre, yo considero que Puente Areas con mi padre se portó francamente bien, le reconoció muchas cosas que hizo. De hecho, es hijo adoptivo de Puente Areas, le hicieron un homenaje en el año, hace unos cuantos años, durante una semana cultural. Yo noté que a mi padre lo quería muchísimo y mi padre en este momento, creo que con la fiesta del Corpus, que ya es de interés turístico internacional, para él sería una gran alegría, más que nada porque si él recuerda cómo empezó y recuerda cómo es ahora, como si viviese en este momento, yo creo que se sentiría súper, súper, súper contento. Yo creo que se emocionaría mucho. Es una pena que no se lo hayan hecho en vida porque se hubiera emocionado mucho. Porque él siempre vivió por Ponteareas, hizo todo lo que pudo. Siempre quería que mejorara el pueblo, siempre quería participar en todo. Pues la verdad que nos hace mucha ilusión. Yo creo que, ¿cómo nos va a hacer ilusión? Nos gusta mucho y agradecidos. ¿A quién no le gusta que honren a su padre? Pues mucho, yo lo agradezco mucho. Hai alguén tamén moi importante en el mundo del Corpus como es don Ignacio Vidales Tomé. Don Ignacio Vidales Tomé foi un arduo colaborador a través de la prensa, él era corresponsal de Faro de Vigo y viñetista de la prestigiosa revista Vida Gallega que dirigía don Emilio Solá. Escribió sobre el Corpus lo indecible. Existe el libro que muchos conoceréis, Ruleta de motivos ponteareanos, pero realmente él tiene material para hacer 5 o 6 ruletas de motivos ponteareanos, solo, única y exclusivamente con artículos sobre el Corpus Christi. Don Ignacio Vidales Tomé no solo ayudó muchísimo al Corpus con sus artículos, sino que fue, según muchos de los alfombristas antiguos y actuales, prácticamente se puede decir que el diseñador. Sus alfombras de la Plaza Mayor eran impresionantes y, como digo, aunque no perteneció a la comisión, don Ignacio Vidales Tomé fue una persona muy, muy, muy importante para el despegue del Corpus Christi. Logo de ver estas emotivas imaxes, é momento que o alcalde de Ponteareas, don Xosé Represas, faga entrega desa distinción pois ás fillas dos homenaxeados. Por favor, ao centro do escenario, dona Gloria Porto Fortes, dona Pilar Salgueiro Garra e Mariflor e María José Casasnovas Fernández, por favor. Moitísimas gracias. Dona Pilar Salgueiro, ten a palabra. Estoy tan emocionada y tengo una cosa aquí conmigo que no sé si podré hablar. Os queremos dar las gracias a todos por este recuerdo y reconocimiento hacia nuestros padres, Gabino, Pepe y Luis, y estamos seguros que desde el cielo estarán tranquilos y emocionados porque el Corpus sigue vivo en nuestro gran pueblo. Gracias. En nombre de mis hermanos y mío, gracias a la Corporación Municipal por conceder a nuestro padre esta medalla tan significativa para nosotros. Una comisión singular que se sigue recordando después de tantos años. Muchas gracias a todos. No tengo nada preparado, simplemente daros las gracias a todos y en especial a la corporación por esta atención, que yo estoy segura que están emocionadísimos ahora mismo. Gracias. Estamos moi seguros que dende algún rinconciño do ceo estarán moi orgullosos deste acto. Señor alcalde, don Xosé Represas, ten vostede a palabra. Moitísimas gracias. Moi boas noites. A verdad que despois do que levamos aquí, desde a emoción deste acto, pois, a verdad que ás veces as palabras sobran, senón a emoción que todos lle trasladamos a todos os homenaxeados, pero tamén este recordo especial despois de tantos anos, pero sempre se está a tempo de facer un acto que é xusto de recoñecemento, pois a verdad que é difícil decir con palabras algo que cos sentimentos todos estamos trasladando. Pero ben, prezadas e prezados alfombristas, autoridades, compañeras e compañeros de corporación, anteriores alcaldes, fillos predilectos e adoptivos, veciñas e veciños. Hoxe teño a honra de presidir un novo acto de entrega de medallas como recoñecemento ao esforzo e a dedicación ao Corpus Christi 2018. Un ano máis, en colaboración coas asociacións e tramos alfombristas. Queremos recoñecer o traballo, a súa contribución e a ilusión das e dos alfombristas que por decisión popular merecen este ano recoller estas medallas que acabamos de entregar, que simbolizan a importancia do corpus e da arte floral para Ponteareas e para toda a veciñanza. A corporación é hoxe o reflexo do desexo dos alfombristas. Mirámonos hoxe aquí todos e todas, vemos a satisfacción do traballo ben feito. Teño que dicir que este ano, realmente, como xa se ten manifestado, eu creo que podemos decir, sin lugar a equivocarnos, que a asistencia foi máis numerosa que seguramente en moitos dos anos anteriores. Por tanto, algo estades facendo ben todos os alfombristas e nós acompañando o goberno e a corporación para que isto sexa así. Milleiros de turistas viñeron a admirar as nosas alfombras florais, que, como de costumbre, non decepcionaron a ninguén. Todo o contrario, sorprendéronos por a súa creatividade e complexidade. As persoas que estiveron guiando no punto de información turística, atendendo a moitos dos grupos que se achegaron en autobuses de Galicia e de Portugal, así o puideron comprobar. Non podo continuar sin felicitarvos a todas e a todos vós, aos alfombristas de sempre e aos que tomades o testemuño ou significades o necesario relevo xeracional, garantindo a pervivencia da tradición. Este ano, máis que nunca, as rúas estiveron repletas de cativos e cativas traballando da man dos e das alfombristas. Non podo describir a emoción deses momentos nos que vos vemos a todos traballando en equipo. Nin o agotamento do traballo, nin a chuvia poden realmente co espírito do alfombrista de Ponteareas. O Corpus de Ponteareas e as nosas alfombras florais son un compendio de sensacións que moitas veces non somos capaces de describir con palabras. O arrecendo afiuncho nos portais, as semanas previas ao Corpus, a variedade de fragancias que invaden as rúas dende o sábado á noite e xa moito máis despois da procesión, os visitantes que eloxian o voso bo facer, os medios de comunicación falando das nosasas alfombras en todos os medios, non só de Galicia, senón, como ben podemos comprobar a nivel de todo o Estado, a ledicia en cada recuncho, que podo dicir que en definitiva non saibades moito mellor vos os e as alfombristas. Como alcalde de Ponteareas, en nome de todo o goberno e tamén de toda a corporación, douvos os parabéns e reitero o noso orgullo de Ponteareas. Todos os esforzos que fagamos por conseguir os recoñecementos polos que traballamos dende este goberno non serán suficientes para a vosa arte, a vosa técnica e a vosa paixón. Viva o Corpus, viva Ponteareas e as súas alfombras e feliz Corpus 2019. Alcalde de Ponteareas, don Xosé Represas, gracias polas súas verbas. Corporación Municipal, medallistas, homenaxeados, veciños e veciñas, esta tarde de noite de luns vivimos a entrega de medallas do Corpus Christi coa que se rendiu unha homenaxe a todos vos que ao longo de todos estes días traballáchedes arreo na celebración da festa máis importante da nosa vila. Medallistas, noraboa a todos por esa distinción e quero agradecer persoalmente un ano máis á Concellería de Cultura que contase coa miña presencia para ser a maestra de ceremonias deste acto. A todos vostedes, aquí rematamos. Gracias pola súa presencia. Que sigan disfrutando do Corpus este luns na Praza Mayor coa Orquestra París de Noia e agora mesmo chegaranse pois a banda de gaitas Tremiñado de Ponteareas e escoitaremos o himno de Galicia. Ata o ano que vén. Boa noite a todos. Levantámonos, por favor. Agora mesmo, por favor, medallistas de corporación, facemos a foto de familia.